A Real Filarmonía de Galicia e o Auditorio de Galicia danlle a benvida. En breves instantes dará comezo o concerto. Pregámoslles que desconecten os seus teléfonos móviles e calquera aparello que poida interferir na realización do espectáculo. Lembren que non está permitido facer fotografías, filmar ou gravar o contido do concerto. Se queren obter máis información sobre a programación cultural da cidade, visiten o portal compostelacultura.gal. Agardamos que o concerto sexa do seu agrado. Buenas noches, boas noites. Comenzamos este concerto con un fragmento dunha obra de José Arriola para flauta e orquesta de cordas. Como saben, o concerto de hoxe é en lembranza de José López Calo. Pediríalles que ao rematar este pequeno fragmento non haxe aplausos en recordo do noso profesor.
necesario decir moitas cousas de José López Cano, sacerdote, jesuíta, investigador, musicólogo, catedrático de musicoloxía na nosa universidade, mestre dos actuales profesores da Universidade de Santiago, da Facultade de Historia da especialidade de arte, e tamén mestre de moitos profesores que están actualmente traballando co ensino secundario. Pois pasar as aulas de educación. Foi un momento de unha capacidade de traballo verdadeiramente fascinante, horas e horas e horas metidos nos arquivos das catedrais, desde aquel un dos primeiros catálogos de música das catedrais que fixo el a partir da música que se conserva na Catedral de Granada e despois de moitas catedrais de España e tamén de moitas catedrais de toda a Hispanoamérica. Iso é moito traballo de ordenar papeles, moitos deles non se usaban desde moitos anos, desde que deixaron de utilizarse na liturgia. Moitos deses papeles, pois, que hai que encontrarlle unha justificación, hai que ler as actas dos cabildos, as actas capitulares, e todo isto foi un traballo que fixo ao longo dunha vida moi larga o noso recordado Padre López Cano. Tamén traballou moitísimo na nosa Catedral de Santiago e incluso alá polos anos 60, na época do cardeal Quirona Palacios, José López Cano pois tomou en valor a imaxinería que hai no Pórtico da Gloria. Todos aqueles instrumentos que máis tarde se reconstruíron, se puxeron en valor como instrumentos de concerto, non só como pezas de museo, a verdade é que iso empezou con López Cano. Eses 24 anciáns tocando instrumentos que, como me decía o mestre Helmut Rilling a primeira vez que visitou Santiago, fíjate, 24 músicos e tocan sin director. Bueno, pois aí empezou o traballo de reconstrucción con López Cano. Poderíamos falar moitísimas cousas máis de él, pero creo que de xusticia recordar que López Cano fixo unha actividade moi importante cos clubes musicales da Universidade de Santiago. Eu podo falar da miña época de estudiante universitario, na miña época en donde todos os xoves había concertos, moita xente moza, moita xente estudiante universitaria asistía a estes concertos na carreira do Conde, na aula de cultura, na iglesia da compañía, na iglesia da universidade, algúns xa en algún espacio maior como a Catedral ou San Martiño Pinario. E eu creo que de esa gran afición dos estudiantes da miña xeración, de todo ese sustrato cultural e ese interés pola música tan grande que medía él, facendo incluso moita música de cámara, non tiñamos orquestas profesionais daquela, facendo ciclos como, por exemplo, poder escoitar todas as sonatas para piano de Beethoven, todos os cuartetos para piano de Beethoven, que despois, reunidas as notas ao programa de cada concerto, algúns estudios máis que engadía, deron lugar a publicacións sobre estas obras na nosa universidade. Pois eu creo que ese sustrato, ese interés que tiñamos moitos dos que tamén están aquí hoxe, neste concerto da Real Filarmonía, ven de esa época de jueves musicales que desembocou de algún xeito nesa época dourada que foi a finales da década dos 90, cando se construye esta sala de concertos con unha acústica excepcional, e o que foi a programación dos anos 90 en Galicia, e en concreto no momento en que xurden as dúas orquestas profesionais que temos, primeiro a Sinfónica de Galicia e despois a Real Filarmonía. Todo isto se explica por ese caldo de cultivo previo que fixera López Cano. Entón, ese traballo de investigación tivo sempre o seu carón a María Teresa López Cano, que falei con ela foi uns días por teléfono, pero hoxe non pudo vir finalmente polo confinamento que nos afecta tamén estas cousas. De todos modos, está aquí entre nós familia, creo que outra irmán, sobrinhos de López Cano, os que a Real Filarmonía e o mesmo queremos facer chegar a nosa
aperta solidaria en lembranza de López Calo. Eu creo que cando a Real Filarmonía pensou nun programa como de hoxe, que iba a facer outro director, que iba a haber unha solista, e que tamén houbo que cambiar, e aquí ven tamén todos vostedes a capacidade de boa improvisación que podemos ter para sacar adiante os proxectos. Pois eu creo que cando viron que no programa figuraba a Sinfonía 84 de Haydn, que leva o subtítulo de In nomine Domini, parecía adecuado para lembrar ao señor que fallecera algún tempo despois de facer este programa. E que Haydn era tamén un compositor moi religioso. Haydn decía que él todas as mañáns nada máis levantarse, pregaba e rezaba e poñía un pouco en orden na súa vida espiritual, na súa vida íntima, o que penso que facía tamén López Calo ca súa vida de crego e de jesuíta. Este programa eu creo que é especialmente pensado en que lle agradaría moito ao Padre Calo. Digo porque, por exemplo, algunhas das obras de Bach, e non só das obras religiosas de Bach, moitas das obras profanas de Bach levan a indicación Soli Deo Gloria, que non está tan lonxe del Ad Maiorem Gloriam Dei, que é o lema que atribuído a San Ignacio, fundador da Compañía de Jesús, dos jesuítas. Entón, eu creo que lle gustaría moito ese concerto. Para rematar, só dúas pequenas anécdotas. Unha da última vez que falei con López Calo foi nos cursos de música en Compostela. Eu traballaba na clase de sinfonismo, o Padre Calo na clase de musicoloxía, por certo, con unha capacidade de convocatoria internacional extraordinaria. Viñan estudiantes e musicólogos de todo o mundo a traballar con López Calo. Bueno, pois, nunha reunión de profesores, cando, como todos os anos, o director do curso preguntou que profesores estaban dispostos a voltar un ano máis. En ese momento, López Calo dixo que non viría, que non volvería a dar clases aos cursos. Non entendíamos a razón, porque neses cursos el tivera algunha conferencia, algunha presentación de libro, falando de memoria, un pensamento ordenado, unha vitalidade, por decirlo de algún xeito, camiñaba sin bastón, pero non quería vir. E a min quedoume grabado a frase do Padre Calo cando di: "No, me voy a preparar para a eternidade". Entonces, esa foi a resposta para decir que non seguía de profesor nos cursos de música en Compostela. Precisamente porque hoxe tocamos Bach, non lle teño que decir a vostedes porque Bach é tan grande, pero sí quero lembrar unha idea de un concerto na Iglesia da Compañía, na Iglesia da Universidade, na que no momento de presentar a obra de Bach, o Padre Calo, que aparte de musicólogo era crego e debería tamén facer testemunha da súa fe, do seu oficio religioso, eu creo que seguindo esa idea que tamén expresou Joseph Ratzinger de que a fe proponse, non se impón. Bueno, pois ali, e isto é o último que lles digo antes de que escoiten Bach, o Padre López Calo comentou que despois da súa morte, el falaba normalmente en castelán, decía, cuando una vez muerto, llega al cielo, lo primero que quiero hacer, después de saludar a Dios nuestro Señor y a su Santísima Madre, es ir a saludar a Johann Sebastian Bach, que tan buenos momentos me ha hecho pasar en esta tierra. Por eso eu creo que hoxe era obligado, no momento de refacer este programa, tocar tamén música de Bach. É bonito pensar que ao mellor hoxe, desde alá en riba, ou donde este o ceo, ao mellor o Padre Calo e Johann Sebastian Bach intercambian algunha impresión e incluso son tolerantes ca nosa modestísima, pero moi entusiasta forma de tocar a música de Johann Sebastian Bach. Por todo eso, a familia, unha vez máis, a nosa solidaridade, a obra do Padre Calo sigue e a nosa lembranza con moito agarimo para el. Moitas gracias.
Thank